Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, aquí estamos esta mañanciña con moito frío en Montevideo, 9 grados de temperatura, ceus cobertos, con brétemas. Se vai a salir, abríguese, e se non vai a salir, abríguese tamén. Está conmigo Francis, moi bons días, Francis. Moi bons días. Empezamos? Adiante. Veña. O pasado venres 17 celebrouse en todo o mundo o Día Mundial das Letras Galegas. Fai moi poucos días tamén se celebrou o Día das Linguas Maternas. Foi o 21 de febreiro en honra aos estudantes bengalíes que morreron defendendo o seu dereito a usar a súa lingua materna. A UNESCO cree que a diversidade lingüística é un pilar fundamental para a paz e o desenrolo dos povos. Sobre este tema, amigos, temos moito que dicir os galegos, porque o noso idioma é máis antigo que o castelán. Cando Gonzalo de Berceo escriba as primeiras verbas no idioma castelán, xa se conocía o idioma galego. Era unha mezcla de linguas autóctonas celtas e un latín vulgar, imposto polos romanos, que, como non era un latín culto, desa mezcla saliu unha forma de entenderse, un idioma con unha riqueza enorme para explicar sentimentos. Mais ese idioma que xurdiu dou en chamarse galaico portugués. E non estamos de acordo. Por que? Porque Galicia é moito máis séculos moito máis bella e moito máis antigo que Portugal. Polo tanto, o idioma galego ou portugués é sencillamente galego. En tanto, que ten que ver coa literatura?
De primeiro, a produción literaria era só poesía lírica, tanto profana como relixiosa. Recordemos as cantigas de amor, de amigo, de escarnio, ou as cantigas de Santa María, escrita por Alfonso X Sabio. Veñen despois 300, casi 400 anos, chamados anos oscuros, nos séculos XV, XVI, XVII, XVIII, en que casi nada se escribe en galego. Xa conocemos aqueles tempos donde os reis católicos entréganse de cheo a doma e castración do reino de Galicia, impuñendo de maneira moi severa o castelán. Foi unha especie de defunción, de anos oscuros da literatura e na economía que terminaron coa nosa terra na máis completa ruína. Sin embargo, na segunda mitad do século XIX, tempos de pandemia, de fame e de miseria máis absoluta en Galicia, prodúcese o que se chamou o rexurdimento, a propósito de dúas circunstancias notables, o banquete de Conxo e a Revolución Galega de 1846, co levantamento de Solís e que daría orixen a un símbolo chamado os Mártires de Carral. Pero sobre todo a publicacións, en 1863, do poemario de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos. A partir de aí van aparecendo os representantes máis destacados de ese rexurdimento. Eduardo Pondal, Curros, Ramón Cabanillas, Álvaro Cunqueiro, Celso Emilio Ferreiro, Manolo Rivas, Suso del Toro, e así como Luisa Villalta, e así, ata o día de hoxe. Esta é a verdadeira historia da nosa lingua materna, é dicir, o noso galego, a nosa lingua de leite, aquela lingua que aprendemos mentras mamábamos a teta da nosa nai, e que elas conservaron, sufrindo todo tipo de burlas, de desprecios e de privacións. Todo por culpa dunha política castelán que se chamou doma e castración do Reino de Galicia. El teléfono del buen pan y la buena pasta
es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, o noso programa conta cos auspicios e a colaboración da Xunta de Galicia, do Goberno da Xunta de Galicia. Son as 9:12 da mañán en Montevideo e xa lles dicía unha mañanciña moi fría aquí na Ciudad Bella de Montevideo. As 2:13 da tarde en Galicia. Estamos intentando ter comunicación en directo con o profesor Carlos Xixirei Paredes, licenciado en Historia pola Universidade de Santiago, doutor en Historia de América, pero sobre todo autor de unha chea de libros e publicacións que fan de Carlos Xixirei unha verdadeira personalidade das letras galegas. Carlos, moi bons días dende Montevideo. Moi bons días, Toni. Bueno, estes días celebrouse, primeiro, gracias por unha vez máis atrevernos a chamarte para que nos contes cousas de Galicia. Carlos, estes días celebrouse o Día Mundial das Letras Galegas. Como se celebrou en Galicia? Pois cos actos institucionais correspondentes e logo cos actos populares, por exemplo, a Marcha en Defensa do Galego en Santiago, que asuntou a varios milleiros de persoas, é dicir, foi unha manifestación de gran entidade a donde acudiron pois institucións, partidos, agrupacións, sociedades, é dicir, foi un movimento transversal da sociedade en defensa do galego, foi moi importante. Carlos, na última entrevista que tivemos aquí con Sempre en Galicia, olvidóusenos de algo tan elemental como falar dese libro, desa biografía que fixeches ti sobre a personalidade de Alfredo Somoza. Contanos algo, porque levabaste moi ben con Manolita, non? Sí, eu levaba moi ben con Manolita e foi grazas a ela como se desenvolveu o libro, pudo facerse porque ela proporcionou documentación que era completamente inédita, por exemplo, cartas de Castelao dirixidas a Somoza e cartas de Casares Quiroga, é dicir, abriron un panorama que era moi descoñecido en Galicia. En Galicia partíase de algúns estudios relacionados co que tiña acontecido co galeguismo no exilio, a creación do Consello de Galicia e demais, pero había algunhas, digamos, interioridades deste proceso que non eran completamente coñecidas e tampouco se sabía con exactitude cal era a aptitude que tiñan adoptado persoeiros como no caso concreto de Casares Quiroga, pero mesmo do propio Castelao, que formaba parte do Consello de Galicia, pero que no final da súa vida en Bos Aires pois estaba evoluindo hacia posicións políticas un pouco diferentes das que tiña defendido a Tantón ou que polo menos se lle tiñan atribuído. Entonces, esta biografía de Somoza é unha biografía breve, non é un libro enormemente grosso, ni moito menos, pero aporta
unha documentación, e iso é o máis importante, máis do que o que eu diga de Somoza, aporta unha documentación que era moi descoñecida e que abría novas perspectivas no eido da investigación sobre o que tiña acontecido políticamente no exilio galego. E isto é o máis importante do libro, e isto foi posible gracias á documentación facilitada por Manolita. Hai un capítulo, Carlos, un capítulo un pouco tráxico no libro, que no momento en que entran na casa a buscalo, está debaixo da cama, e parece ser que un guardia civil viuno, pero non quixo denuncialo. Foi así? Ben, exactamente non se podía describir se a escena esa é real ou é unha escena que se aumentou despois, pero existe certa posibilidade de que sea real, é dicir, non todos os gardas civis xa a aquelas alturas estaban a favor de andar fusilando xente sin máis, e Somoza era un home que tampouco podía ser acusado de grandes delitos, é dicir, non estaba implicado en atentados, non era un revolucionario, non estaba vencellado ao Partido Comunista, é dicir, a principal acusación que si podía facer a Somoza. Naquel momento, a principal acusación era de ser masón, por riba de calquera outra cousa, máis que por ser republicano, ou por ser de esquerdas, ou por ser nada. Eso era relativamente pouco importante ante o feito de ser masón. De feito, o feito de ser masón se implicaba prácticamente todo o demais. Entonces, ese factor que era o que podía levar a xente a diante dun tribunal de guerra para ser xuzgado por delitos de guerra, por delitos de sangre incluso, no caso de Somoza a veces pois estaba, digamos, neutralizado pola actitude de certos gardas civis que no ano 45, ou no ano 44, ou no ano 40 estaban máis preocupados xa a partir do 40 pola asistencia do maquis, da guerrilla vencellado do Partido Comunista, e que se estaba desenvolvendo no norte de España, dos Pirineos da Galicia, porque eso sí que era un proceso violento. Aí había tiros e mortos e feridos. Entonces era unha especie de mini guerra civil que ainda se mantiña. Somoza non estaba implicado neso. Entonces a guerra civil non estaba tan preocupada por ese tipo de temas. E é posible que o que se conta o guardia civil que o ve e o deixa, mira para outro lado, pois é posible que fora certo. Digo que é posible, non que fora seguro que fora certo. Claro que sí. Falar de Carlos Xixirei, amigos, é falar dos libros de Carlos Xixirei. Plaza del Mundo, unha historia distinta, sí. Unha historia distinta de Brasil. Por que sin tanto interés teu en Brasil? Porque tes varios libros falando de Brasil, non? A historia de Brasil. Bueno, é que ao Brasil debolle moito, debolle para empezar unha formación de posgrado, cando acabo os meus estudios de historia, eu acabo a licenciatura de historia no ano 1972, e no ano 1973 estaba rematando os meus estudios de historia da arte, estaba no último ano, e tiña todos os exámenes aprobados menos os últimos. Nesto, eu tiña solicitado 3 becas para estudiar fora, unha beca ao goberno francés, unha beca ao goberno xaponés e unha beca ao goberno brasileiro. No caso do goberno xaponés, pois daban preferencia, era unha beca nada máis que daban preferencia absoluta aos estudios técnicos, é dicir, os que estudiaran enxeñería, arquitectura e cousas desde. Somente se no caso de que non se presentara ningún candidato procedente de esas áreas científicas, pois entonces dabanlle a alguén da área humanística, como era o meu caso. Ademais, se supoña que non sabías falar xaponés, claro estaba. Entonces dabanche 6 meses para aprender polo menos os rudimentos do idioma, e logo a partir dos 6 meses era cando comenzaba o curso propiamente dito na Universidade de Tokio. No caso de Francia, pois non me deron porque había unha demanda enorme a todo o mundo que ir a estudiar a Francia daquela. Claro. E entonces pois debía ter menos calificación que outros que se presentaron, ou debían ter preferencia de outras universidades. O caso é que non me deron. Ademais, eu xa tiña estado en Francia estudiando, entonces non me volveron a repetir. E no caso de Brasil, pois non se presentou ninguén, e deron a min, debía de ser o único candidato. Entonces era un período de 6 meses na Universidade de Sao Paulo, que era a mellor universidade de Brasil, era das mellores universidades, probablemente a mellor universidade de Latinoamérica xa entonces, e
deronme para facer estudios de posgrado en historia, e a min aquilo abriu os ollos, porque eu xa empezaba a ter certas tendencias americanistas na miña vocación de historiador, e Brasil acabou nas confirmando. Eu andaba dubidando de se facer tamén antropoloxía naquel momento, e logo, pois, ali tuve a ocasión de estudiar materias relacionadas con antropoloxía, etnografía e materias relacionadas coa historia. E iso doume unha formación que non tiña recibido en Santiago, porque abriu os ollos sobre as posibilidades que ofrecía a historia social, máis que a historia política, porque a historia política teño dedicado pouco. Dedico moito máis interés e moito máis os temas de historia social e de historia cultural. Entonces, eso vencelloume sentimentalmente, pero tamén de algún xeito científicamente, a tradición de estudios brasileiros, que era unha tradición por outra parte moi francesa, polo menos no campo da historia, porque nos anos 40, durante a Segunda Guerra Mundial, diversos profesores moi importantes, profesores da Universidade de París, da Sorbona, tiñan emigrado fuxindo da invasión alemana e se tiñan refugiado en Brasil. Entonces a Universidade de Sao Paulo, que facía moi pouco que tiña sido creada, naceu a mediados dos anos 30, pois recibí un impacto de formación intelectual de Francia como non tiña ningunha outra universidade brasileira. E, ademais, no campo concreto das humanidades, é dicir, un antropólogo de fama internacional como foi Claude Lévi-Strauss, por exemplo, pois foi profesor na USP, pero Alfred Métraux, o gran xeógrafo, tamén foi profesor na USP, e outros polo estilo. Entonces eso impactou moito a miña formación e acaboume de completar a formación que eu xa tiña recibido cando tiña recibido unha beca 2 anos antes para facer uns meses de estudio na Universidade de París 9, que era Nanterre. Entonces, isto acabou de definir, digamos, a miña vocación de historiador, pero concretamente a orientación que lle iba a dar como historiador. E en España os brasilianistas pois éramos fabas contadas, bueno, tan faba contada que eu creo que o único brasilianista que había naquela época era eu. Entonces, digo xo porque ahora mismo que hai máis brasilianistas, o número non é extraordinariamente elevado, polo menos no campo da historia. Hai máis interesados polo brasilianismo no campo da ciencia política ou da socioloxía ou da antropoloxía que no campo da historia propiamente dita. E os que se traballan o campo da historia traballan fundamentalmente as relacións entre España e Brasil na época da Unión de Coroas entre España e Portugal entre 1580 e 1640 e as relacións no período colonial. Pero en cambio da época contemporánea prácticamente era o único. Así que era un bicho raro, pero absolutamente raro no panorama da historiografía americanista española da época, e debo dicir, e non moi ben visto, precisamente por dedicarme a Brasil, que era a espiña clavada no americanismo español. Carlos, baixemos un pouco máis abaixo, vamos ao Río da Plata. No teu libro El tercio de voluntarios gallegos en la defensa de Buenos Aires, hai un personaxe que me chamou moitísima atención, Pedro Antonio Cerviño. Sí. Que era este home? Por que? Fálanos algo do tercio de voluntarios. Bueno, ahora ese libro xa é moi bello, esa sí. esquecido en canto aos contidos, claro está, pero sí che podo decir en líneas xerais que o tercio de voluntarios de Galicia non é o único que existe nese momento na defensa de Buenos Aires, pero é moi importante porque nese tercio figuran como voluntarios dúas personas que terán logo un gran futuro na historia argentina, que son Cornelio de Saavedra e Bernardino Rivadavia. Os dous eran fillos de galegos emigrados, é dicir, os pais tiñan nacido en Galicia, en concreto de Rivadavia o pai parece que era de Monforte. Entonces, este grupo que aparece na defensa de Buenos Aires, sin embargo, está marcando xa o nacimento de un sector arredista ou proindependentista, pero moi hispanista de todas maneiras. Non hai que esquecer que Bernardino Rivadavia, cando exerce o mando en Buenos Aires e logo deixa de exercelo e ven a España, ofrece a Fernando VII a posibilidade de que se nomee un príncipe da Casa Borbón para que
goberna en Bos Aires como rei, é dicir, crearon unha especie de confederación monárquica, unha especie de Commonwealth que crearon os ingleses despois, con 4 reinos que coincidirían cos 4 vicerreinatos, a frente dos cales había un príncipe Borbón. Isto non chegou a ninguna parte, primeiro porque Fernando VII era un incapaz para ver estas cousas, e en segundo lugar porque tampouco tiña, digamos, un apoio extraordinariamente popular no Río da Plata. Pero, aínda así, conveniente ter en conta esta consideración. Logo Cerviño pois estaba nunha línea semellante, aínda que con máis lealismo hacia a coroa española, pero é importante ter en conta porque aínda que eran rupturistas, non eran rupturistas no político, mas non no resto, é dicir, rupturistas ma non tropo, como se diría en música. Eran personas que sí defendían o soberanismo no Río da Plata, pero que non tiñan un problema para continuar mantendo unhas relacións moi íntimas con España. Entonces, ese núcleo precisamente procede en parte do batallón de voluntarios, e por iso é importante o feito que non se ten destacado tanto, porque parece que os galegos só iban ali a pegar tiros para defender Bos Aires. Non, houve máis cousas porque nese grupo non iba calquera. Para empezar, a composición social do grupo en boa medida estaba formado por xentes que procedían da clase media do comercio que se mantiña e que controlaba o comercio colonial entre Bos Aires e o Porto da Coruña. Entonces, eso é importante a hora de ver como influyen estas relacións no que vai ser o futuro das Provincias Unidas do Río da Plata, que é o primeiro nome oficial que recibe a Argentina como país independente. Carlos, para terminar a nosa entrevista de hoxe, o pasado domingo celebraron eleccións en Cataluña na que o independentismo non saliu moi ben parado. Como analizas ese feito? Bueno, o proceso, tal como estaba o chamado proceso independentista, tiña xa tocado fondo. É dicir, que un non pode estar salindo á rúa todos os anos a defender a independencia e que a situación vaya a menos, e máis en campaña electoral. Aí hubo varios factores que influíron no resultado final. Unha foi a propia caída en picado de RC de Esquerra Republicana, porque o exercicio do goberno sempre queima, e ti se estás por unha parte demandando a independencia en Barcelona e por outra parte apoiando o goberno en Madrid, pois para certos sectores sociais resulta un pouco incongruente todo eso, non? O caso de Puigdemont todavía era peor, porque este señor leva non sei cantos anos fora, desde que se exiliou voluntariamente, pero resulta que foi o que menos pasou, o que menos pagou as consecuencias disto. Claro. É dicir, Esquerra Republicana tiña os seus dirigentes na cárcel, mentras que Puigdemont estaba felizmente rascando a barriga en Bruselas, digámoslo con claridade, non? E este señor é o que acaba convocando, digamos, a confluencia do decadente voto independentista. Digo decadente porque, sumando todas as forzas independentistas no Parlamento catalán que sale de aí, por primeira vez, eu creo que desde que hai autonomía en Galicia Cataluña, son menos que as forzas non independentistas, é dicir, que as forzas constitucionalistas. Logo está, e aí a figura do candidato ganador, do candidato do PSC, pois así apoia basicamente no poder tradicional municipal que exerce dos socialistas tanto na cidade de Barcelona como no entorno industrial de Barcelona. E claro está, tendo en conta que Barcelona proporciona solamente esa provincia aproximadamente a mitad dos diputados, pois comprenderás que quen goberne Barcelona ou quen controle o voto da provincia de Barcelona controla o voto de Cataluña. E aínda así, a iso hai que sumarlle Tarragona, onde o PSC tamén ten moita presencia, claro. E mesmo Lleida, Girona, pois son as provincias que son máis proclives á independencia, pero son a súa vez as provincias que menos peso demográfico teñen. Entonces, desde ese punto de vista era lógico que a Alianza Barcelona-Tarragona lle dera un gran impulso á candidatura PSC. Logo está o resultado do PP. O resultado do PP beneficiase sobre todo, máis que dun crecimento propio polo seu discurso, do afundimento de Ciutadans, do grupo que logo foi Ciudadanos. Entonces, parte dese voto foi para o PSC, parte dese voto quedouse na súa casa e parte dese voto foi para o PP. Entonces, o PP probablemente teña chegado
no que corresponde ao aproveitamento do antigo voto Cidadáns teña chegado ao teito, pero ainda así non cabe dúbida de que o movimento de trasvase de voto entre Cidadáns e PP ten beneficiado a imaxe do PP, que aumenta pois grandemente en Cataluña, aínda que continúe sendo unha forza sin peso político específico, porque cos 16 diputados, o problema de ter 16 diputados sin que teña capacidade de influir no goberno, pois é moi dura, porque convírtense nunha forza política irrelevante, como os 16 diputados que teñen. Se os 16 diputados son importantes cando os necesitas para facer un goberno, por exemplo, pero cando non os necesitas para nada, porque ninguna combinación pasa por aí, pois entonces é como se non tuveras ninguén. É dicir, que en ese sentido é un triunfo relativo o que ten o PP, pero o PSC si é un triunfo moi importante porque aumentou ademais o número de diputados, ademais de aumentar o número de votos, e non cabe dúbida que o triunfo en Cataluña, como os bons resultados que tuveron o País Vasco, van reforzar a imaxe de Pedro Sánchez en Madrid con vistas europeas. Carlos, o tempo é ouro e na radio moito máis. Agradecemos unha vez máis, este achegamento aquí con nós sempre en Galicia. Un abrazo grande e bueno, a cuidarse. Aquí fai moito frío, Igual para vos e moitas gracias. Un abrazo, hasta logo. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Vamos cas novas de Galicia. A Academia celebra a profundidade e o compromiso de Luísa Villalta. Esas son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posível. Estes versos do libro en concreto de Luísa Villalta resoaron neste 17 de maio no Teatro Rosalía de Castro da Coruña, que acolleu o acto central do Día das Letras. Non podía ser noutro lugar. A Coruña foi a súa cidade, a cidade alta, na que a autora naceu e viviu e desenvolveu a súa fértil actividade literaria, ademais da musical e a activista. A sesión contou coas intervencións de Ana Romaní, Margarita Ledo, Euloxio Ruibal e Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega, os que reivindicaron a condición de Luísa Villalta de intelectual en toda a súa amplitude, como subliñou Romaní. No seu discurso, Freixanes fixo un chamamento a deseñar un novo horizonte para a lingua. Ou avanzamos ou retrocedemos. Non hai posicións intermedias, dixo o presidente da Real Academia Galega. É ben certo eso. Bueno, 12 libros reconocidos pola súa excelencia están nos premios Follas Novas. A 9ª edición dos premios Follas Novas do Libro Galego deu a coñecer as obras gañadoras en cada unha das 13 categorías deste galardóns. A gala, celebrada no Teatro Principal de Santiago de Compostela, serviu de repaso da intensa e prolífica actividade do mundo do libro durante o ano 2023. Os premios reivindican a excelencia acadada nese ano e fixeron destacar a importancia das autoras galegas, que dominaron en case todas as categorías. A Xunta adquirirá os murais de Lugrís Freire que estaban na Rúa dos Olmos. A Xunta de Galicia comunicou ao Xulgado Mercantil número 3 da cidade da Coruña a súa resolución para igualar a oferta máis alta de 36.000 euros presentada por un particular e facerse cos murais de Urbano Lugrís, existentes nos números 25 e 27 da Rúa Olmos da Coruña. Deste xeito, pecharase un proceso cheo de incertezas respecto ao futuro destas obras do artista, tras o inicio dun procedimento de concurso de acredores o que están sometidos os antigos propietarios do edificio que está en estado ruinoso que alberga estos frescos. O obxectivo desta adquisición é protexer e restaurar o conxunto mural para poñelo a disposición da ciudadanía e para garantir a súa conservación cara ás súas futuras xeracións. Para iso, o goberno galego avaliará a posibilidade de trasladalos ao Museo de Belas Artes da Coruña. E miren esta noticia, as letras galegas en molde de plata. A figura en prata de Luísa Villalta se balancea nunha argolla xunto aos rostros de Xela Arias, Rosalía de Castro e Eduardo Pondal, a silueta de Castelao e a bandeira de Galicia. É un deseño da xoieira viguesa Raquel Álvarez para adornar unha boneca que despacha na súa tenda taller en plena Rúa do Príncipe na cidade olívica. Quixen facer unha homenaxe polo Día das Letras Galegas en forma de pulseira, indica a artista. Raquel explica que o que se mostra é o deseño tipo con 7 elementos, pero adáptase ao gusto do consumidor. E se quere unha pulseira só co mapa de Galicia ou só quere a Rosalía de Castro ou unha combinación diferente con outros escritores agasallados,
tamén o fai neste deseño que se podería chamar o colgue polas letras galegas. Claro que sí, vamos coitar a roda. Aldea de caramales, aldea que todo tiene. Aldea de caramales, aldea que todo tiene. Boas mazal, boas peras, e boas mozas tamén, e boas mozas tamén, ai la lelo, ai la, dame Carmela, o pico pequeno, non cho do queiriño, teño che medo, si non modas Carmela xa non te quero. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Porque le picaba un toxo que levaba no refaixo, que levaba no refaixo. Ai la lelo, ai la, dame Carmela, un pico pequeno, non cho dou queiriño, teño che medo, si non modas Carmela xa non te quero. Temos mariñeros, tamén os ten Estivela. Marín temos mariñeros, tamén os ten Estivela. Que traen cantiños dos homes, as mozas de Pontevedra. As mozas de Pontevedra. Ai la lelo, ai la, dame Carmela, un pico pequeno, non cho do queiriño, teño che medo, si non modas Carmela xa non te quero. Bueno, amigos, vamos comentarlles o programa Retorno Talento, Francis. O programa Retorno a Talento prorrogou o prazo das inscricións ata o día 12 de xuño. Bueno. Trátase de becas para galegos residentes no estranxeiro menores de 45 anos para facer en Galicia cursos de calefacción, electricidade, deseño, amoblamento e varios outros. Por máis información, consultar na páxina web da Xunta emigración.xunta.gal ou directamente na delegación en Montevideo, nas súas oficinas, na Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, de 9 a 14 horas. É algo moi importante esta nova, que o Centro Gallego celebra o Día das Letras Galegas este xoves 23, o vindeiro xoves agora, esta semana, ás 7 da tarde, e contará coa participación do Obradoiro de Teatro do Patronato, con a obra Todo ten goberno. O sea, así vai pois, ser entre os dous, entre o Patronato e o Centro Gallego, non? É unha invitación. Unha invitación, unha colaboración. A facer a representación. Así pois que todos os socios e amigos do Patronato tedes que concorrer o día xoves 23, próximo vindeiro xoves, a ver a representación que está moi, moi boa. Pero aquí, vamos a ver, Centro Galego, pero na Rúa San Xosé, non? Na Rúa San José, 870, claro, esquina Andes. E falando do Día das Letras Galegas, contame algo de como se levou o patronato este venres pasado. Pois mira, a actividade foi organizada polo Obradoiro de Lingua Galega que dirixe Carmiña Díaz. E contou ademais coa participación do Obradoiro de Declamación que dirixe Maribel Calderón, que aínda estando maliña poido facelo. Bueno, moi ben. Entón, foise desenvolvendo así. Os Obradoiro de Lingua Galega ia facendo a oratoria e intercalándose os poemas do Obradoiro de Declamación. Que leu as magníficas, porque eu quedei abraiada coa poesía de Luisa Villalta, que encontro que é fermosa, pero fermosa. E se ven
eu formo parte dos obradoiros, eu penso que sou bastante imparcial para dicir que a actividade estivo moi linda. Que ben. Bueno. Cales son as próximas actividades? Agora, de todas maneiras, eu quero facer unha chamada aos socios e aos amigos do patronato para que concorran nas actividades que facemos. Porque non hai unha mellor recompensa para os organizadores das actividades que ver o salón cheo de xente. Claro que sí. Iso xa paga todo pensando ademais os días que o esforzo que consta moitas cousas, moitas actividades. Entonces facemos unha chamada a que nos acompañen nas actividades que facemos no patronato. Pois xa saben, amigos, o Día das Letras Galegas vai ser o xoves 23 no Centro Galego, me refiro, non? O xoves 23 a 7 da tarde aquí en San José, non no Polideportivo. Que é moi preto para claro, para sí, todos. está cerquiña. Conta ca participación do grupo de teatro do patronato con Todo ten goberno, unha obriña preciosa para conmemorar o Día das Letras Galegas. Xa o saben, entonces. O xoves 23 a 7 da tarde. Tamén temos que dicir que, e tamén isto é moi importante, que aínda hai tickets disponibles na Secretaría para o xantar aniversario do patronato. Este ano a nosa institución celebra os 60 anos, que non é pouca cousa. E a Vieira de Prata é para a nosa compañeira da audición, Ana Lorenzo, que ben merecida a ten. Como non? Unha traballadora infatigable que fai de todo no patronato. Non hai cousa que ela non faga. Xa sexa dar clases de teatro, facer proxecciones, pasar as proxecciones, manexar as luces, facer a coconducción aquí na audición, e se cadra tomar unha vasoira e barrer tamén. O xantar vai ser o día 8 de xuño ás 12:30 horas na sede da institución amiga Centro Cultural Alma Gallega, na rúa Blandengues 1522, esquina Pando. Bueno. Por informes e reservas tedes que chamar a Teresa o teléfono 2908-0673. Tamén podedes enviar un WhatsApp ao móvil 098-839-824. Aínda quedan tickets disponibles. Bueno, vamos a Fuxan os Ventos. Vamos a coitar a Fuxan os Ventos. Puxen os ventos dos agoreiros, ai, la, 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 la. De tempos vellos fora lembranzas, de pedas noites, ai, la, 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 la. Nos tempos de hoxe, la, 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 la. Veñen os homes reses e fortes, con ollos limpos, traballadores, que españen xuntos, sin refolgar, o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, como se ve, vanita inteira que aquí representa, esta xuntanza que non ten medo, la, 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 la. Anche lloren os campos na súa orfandade, morran sonhos os vellos afogando as penas. Anche non soe a gaita na romería, fuxian mozos e mozas a terra no fondo da alma do noso povo
Latexa forza dun mundo novo. Por eso queremos cantar. Fuxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. Venden pos vellos fora lembranzas de pedas noites, ai, la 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 la. Dos tempos doxe, la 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 la. Veñen os homes reixos e fortes, cos ollos limpos, traballadores que estallen xuntas sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade radiantes, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, Galicia inteira que representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. Traballo a xuntanza e a fe, coas escolas reiros prados e o mare. Queimaremos penas mortas hasta o fin, o carón dista esperanza que xa brila nesta terra. Así loitaremos nós. Con areiñas de todos faremos do noso lar un araquiño de ceo que nos empuxe a cantar. Fuxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. Venden pos vellos fora lembranzas de pedas noites, ai, la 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 la. Dos tempos doxe, la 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 la. Veñen os homes reixos e fortes, cos ollos limpos, traballadores que fallen xuntas sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade radiante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, Galicia inteira que aquí representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre, atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo, en 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho de hoxe vamos a contar a historia de Ángeles Alvariño, unha científica galega que ten a honra de ser a única científica española entre os mil científicos máis importantes de todos os tempos. Así é. Ela naceu o 3 de outubro de 1916 en Serantes, unha pequena parroquia do Concello de Ferrol. Desde pequena demostrou unha grande inquietude intelectual, pois con só 3 anos xa leía, estudaba música e gustaba de ler libros de historia natural. Considerada a científica galega máis importante da historia, é unha das maiores especialistas do mundo no seu campo. Esta profesora, licenciada en Ciencias Naturais, oceanógrafa e zoóloga, foi a primeira muller en participar como científica no buque británico de investigación oceanográfica. Tiña tan só 37 anos cando, en 1953, subiuse o navío inglés
determinada a indagar sobre el zooplancton e as larvas de peixes, pois o franquismo non lle permitía facelo nos buques de investigación españois. Ángeles é a única científica nada en España que aparece na Enciclopedia Mundial de Científicos, unha obra na que se enumera aos 1000 científicos máis importantes de todos os tempos, en a que só figura 3 españoles, o Premio Nobel Severo Ochoa e Ramón y Cajal. É esta científica galega. Tivo unha extensa e exitosa carreira internacional. Chegou a converterse nunha eminencia da National Oceanic and Atmospheric Administration nos Estados Unidos e está considerada unha das maiores especialistas do mundo no seu campo. Descubriu máis de 20 novas especies mariñas e demostrou que a presenza de algúns tipos de zooplancton na auga era o mellor indicador para coñecer a saúde dos mares. No ano 2005 faleceu e desde o ano 2012 un dos buques oceanográficos de España máis avanzados da flota científica española leva precisamente o seu nome. Esta é a historia de María de los Ángeles Alvariño González, a pioneira galega que revolucionou o mundo de homes como era nese tempo o ámbito das ciencias oceánicas. Pero o seu legado máis va aló do ámbito científico, xa que reivindicou o papel das mulleres na ciencia. Bonita canción esta, Carlos Núñez, Lela. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como chover. Lela, lela, leliña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus olhos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Dame alento cas túas palabras, dame serme do teu corazón. Noticia de última hora temo para ustedes. Esquecemos de dicir que o vindeiro Venres 24, o patronato celebrará o Día do Libro, que é o domingo 26. Así que, pois, Venres 24, de 15 a 17 horas, as lecturas son de 3 minutos por persoa, pode ser en castelán ou en galego, como prefiran, pero ten que ser directamente do libro. Claro, claro. As inscricións, porque temos que saber para organizar a actividade, temos que saber un pouco a cantidade de xente e a lectura se vai ser en castelán ou en galego. Para inscribirse tedes que falar con Teresa ou chamala por teléfono simplemente para que quede ben organizada a actividade, que estará a cargo de Nedi Varela, a coordinadora do Obradoiro de Literatura, e de Susana de León, a coordinadora do Obradoiro de Contacontos. Elas son as responsables de este acto, que será o Venres 20
24 de 15 a 17 horas. Bueno, pois xa saben, hasta o domingo que ven, amigos. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.